recorremos la provincia co grito máis fermoso que existe na humanidade, que é o da igualdade, que é decir alto e claro que todas as persoas temos os mesmos dereitos. Somos o 52% da poboación. O 52%, máis da metade. E pedimos cousas tan sinxelas, tan lóxicas como a metade de todo. Se somos a metade, queremos a metade de todo. Queremos a metade do poder, queremos estar dirixindo empresas, administracións, o poder judicial, os sindicatos, as ONGs. Queremos ter o mesmo salario cando realizamos as mesmas tarefas que os homes. Queremos que cando presentamos o noso currículum para un traballo non se mire si somos mulleres ou homes. Dar datos, concienciar, movilizar, visibilizar o que acontece. E o queremos facer con todas e con todos vós, que sodes futuro, pero sodes presente. E que nas vosas mans está construir un mundo mellor. Ten que ser un grande compromiso a loita contra as violencias que padecen as mulleres. E o pedimos as rapazas e o pedimos os rapaces. Así que nas vosas mans está un planeta donde o 52% da poboación, nos, as nenas, as xóvenes, as mulleres, vivamos en espacios donde se poida vivir sendo felices, con dignidade e podendo acceder a todo o que nos corresponde.